Pois xa estamos na terraza, xa estamos aquí fora, no exterior, preparando a nosa sardiñada de San Xoán, que se está acabando de facer aí as sardiñas. Pero antes vamos a intentar aprender algo. Vamos a intentar aprender algo, para isto temos con nós a Rafael Quintiá. Moi boa tarde. Hola, boa tarde. Moi boa tarde, Rafael, que é antropólogo. E sabes algo desto do San Xoán? De onde ven o San Xoán? Bueno, un pouco. Sabemos un pouco, tampouco sabemos todo, non? Hai varias teorías sobre isto. Sí, hai que ter en conta que son festas moi antiguas, festas que forman parte da nosa cultura tradicional, que sufren, como todo na cultura, procesos de cambio ao longo do tempo. Estamos ante o que sabemos é que a cristianización dunha festa que xa era importante nos nosos contextos culturais, sobre todo europeos, e que eran festas que coincidían precisamente co solsticio de verán, porque é un momento astronómico importante como referente para o establecemento dos calendarios agrarios. Pero era unha agrarios. festa pagana antes. Claro, antes do cristianismo, o cristianismo que falle absorber, sincretizar, non? E intentar levar a súa esfera ideolóxica estas festas, porque é a mellor forma de implantar a nova doutrina. Reinterpretar, reciclar, que está tan de moda. E aí por onde entra aí San Xoán Bautista ou non? Claro, entón, pois buscando sempre nas xeografías do santo algo relacionado dese santo ou as súas particularidades, pois é o que se bota man para cristianizar tanto as festividades como determinadas crenzas, determinadas prácticas rituais, como os espacios que eran antes sagrados e que perduran sendo sagrados. Cales son os elementos fundamentais dunha noite de San Xoán? Bueno, pois a noite de San Xoán, sobre todo, dende o punto de vista da ritualística, hai tres elementos básicos. Sí, o lume, a auga e os vegetais, as ervas, o poder purificador do lume, e o purificador tamén da auga, e o poder, o que decimos, apotropaico, protector e tamén sandatorio de determinadas plantas que se empregan nos ritos desta noite, non? E tamén a importancia da socialización, que non esquezamos, de que son ritos que reforzan a trama social da comunidade, que é algo que se está perdendo. E que ademais se fai, bueno, agora non podemos, pero moi en grupo todo o mundo aporta algo para a cacharela, e desde xa semanas antes, é algo que se fai en comunidade, claro. Era un traballo comunitario, sobre todo a mocidade, semanas antes, eu facía así, non? Na miña parroquia, e recollendo a madeira, buscar o pau, facer o moneco, cousas bellas, que se queimaban neste cambio de ciclo, e xuntarse todos ao redor do lume e facer os ritos de comensalidade que corresponde, non? Que é moi diferente xuntarse 4 persoas a facer botellón. Perdese a comunidade, non ten nada que ver. É que eu teño unha sensación equivocada ao mellor de que como San Xoán é moi máis asociado ao rural, á aldea, que vivimos na aldea e vives de pequeno, e que pouco a pouco foi conquistando tamén moito territorio agora nas cidades, ou xa foi sempre así? A ver, toda a nosa cultura tradicional nace dunha sociedade agraria que se desarrolla no mundo rural, non? Pero hai que entender que as cidades medraron con xente que ven da aldea, todos vivimos da aldea, non? E, polo tanto, eu que nacín en Vigo, ainda que a miña parroquia en Salcedo, en Pontevedra, e viví moitos anos despois ali, en Vigo nos barrios facíanse as fogueiras. En Vigo, en Pontevedra, en Compostela. O sea, que a xente, cando se desplazan, que veña do rural ou emigre, leva a equipaxe da súa cultura con eles, non? E ao final as cidades tamén son... Eu recordo que son de Vigo tamén e de facer as cacheras no medio das rúas. O sea, non como agora que o mellor está... Pero non foi un aumento co paso dos anos eso? A ver, foi diferente. O mellor non se facía, polo menos cando eu recordo que era pequena, non se facía nas praias. Eso era máis marginal, digamos. Pero facíase no medio da rúa, prácticamente. Ou non eran tan masivas, era como máis... Era de comunidade. Cada barrio facía a súa fogueira. Pois, home, se viven na costa, pois podías usar a praia porque se usaba un espazo aberto. Pero a fogueira tiña tamén unha connotación de identidade. Había unha competencia por ver que barrio era máis grande. Tiña a fogueira máis grande, aguantaba máis tempo, que non xa queimaran antes das 12. Sí, efectivamente. Había todo tiña unha función tamén social. Esa competición da fogueira máis grande eu creo que sí é moi habitual en todas as praias de Galicia ou moitos recunchos, pero sí que habrá outras tradicións que evolucionaron de forma diferente. Son de Ourense, no interior. A tradición de San Xoán en Ourense é ir a un sitio de costa a celebrarlo cos amigos cando eu era cativo. Meus pais non se xuntan con outros amigos para facer un San Xoán. Ahora hai igual xente que sí, pero é unha celebración moi minoritaria. Non está, polo menos naquela zona. Non hai outras disparidades tamén? Porque hai moita diversidade, ainda que temos todos a mesma cultura, cada lugar ten as súas particularidades. Como ben dis, hai moitos lugares de Galicia onde non se facían as fogueiras, pero si facían as ervas e a auga, por exemplo.
ou lugares onde se fan os ritos, a teatralización, a escenificación dos ritos de caos, roubar as cancelas, os carros, en outros sitios non se fai. Ou non se Sí, que fai en comentaba San Xoán. Mercedes que en Boiro se fai, por exemplo. Ou non se fai no San Xoán e faise no Nadal, ou faise como en algunhas zonas de Ourense na noite de defuntos, porque son Bueno, datas Roberto comentaba que se facía... O Xustén dicía que a semana que ven San Pablo. En San Pablo, 29, San Pedro, San Pablo, 29. Sí, claro, San Pedro, que facían aí dos fase cancelas. fogueiras e fase descancer. Eso varía un pouco sobre as zonas, pero o paquete ritualístico e cultural é o mesmo, en cada lugar ten o seu xeito. Falando de San Xoán, nun país tan diverso como é España, en Galicia é distinta a celebración que hai do San Xoán en Galicia que do resto de claro. España, non? Temos as nosas particularidades. Quizás o máis común en todos os lugares sexa o lume, non? A importancia do lume. Pero nós temos unha serie de ritos moi arraigados, moi nosos, que forman parte desa nosa identidade e que perduran moi vivos e que noutros lugares ou se perderon ou non existían ou eran diferentes. Hai moitas cousas que se fan tamén no día seguinte, porque a noite de San Xoán empeza, pois iso, xa cando comeza o día de San Xoán, pero o día ten 24 horas. Chamame moita atención porque hai moitos lugares nos que tamén se utilizan as ervas, por exemplo, para protexer as casas, as cortes. Eso faise esa noite ou faise o día seguinte? Que cousas facemos ao longo das 24 horas? Hai que ter en conta que a festa de San Xoán, a noite de San Xoán, é o que chamamos unha data liminal, unha data fronteira. E as datas fronteiras, final dun ciclo, comezo dun ciclo diferente, son datas nas que acontecen cousas extraordinarias. Por exemplo, a presenza de determinadas entidades de carácter férico, é dicir, na mañaciña San Xoán aparecen as mouras, na noite de San Xoán escoitamos os mouros moendo nos seus moiños baixo as croas dos castros, escoitas as campás das cidades asolagadas, pois non sei, na lagoa... Que bonitas tradicións temos. De Chalfas, por decir algo, e é a noite na que saen as bruxas. Sí. E poden... E algún xa madrugou que anda pola terraza. Estaba por aí as bruxas... Amiga Julia, cuidado aí, As bruxas na connotación máis peyorativa, máis mala, non? Esta non. Xúntanse nesa noite en determinadas As de fontes. negro, vamos. Esas, as míticas. Reparten as plagas, entón é unha noite que ten certa connotación de perigo e por eso hai que protexer a facenda. Ábrense portas, entón hai que ter cuidado para que non entre o que non debe entrar. Eso é, hai que protexer a casa, hai que protexer a facenda, as cortes, e iso faise con unha serie de plantas. As máis usadas son a digitalia, o que é os cloques, alcloques, estralotes, como lle querades chamar. Hai zonas, pois, xa directamente lle chaman San Xoáns a esa planta, ponse nas portas, nas ventanas, nas cortes, a espadana, o fiuncho tamén se usa con carácter protector, ou as fentas tamén se usan, non? Porque é unha noite na que poden acontecer estas cousas que, cando non acontecen nese plano mitolóxico, escenificámoslo nós con eses ritos, con esas cousas de ir movendo as cousas de sitio, atancando camiños e demais, non? E que máis cousas facemos o día seguinte? Pois o día seguinte facíase habitualmente, cando a sociedade agraria tiña máis peso, pasar o gando por riba das cinzas da fogueira. Para, aparte de saltarnos a noite, claro, pois o día que non falamos de saltala. Sí, o gando ten que pasar por riba das cinzas para que estén protegidos todo o ano. É na mañana que nos lavamos coa auga. É na mañana que vamos recoller a flor da auga. Flor da auga que é xusto cando empeza a sair o sol, antes de arrayar o sol, esa capa superficial de auga, non? A flor da auga, que hai que recollera porque ten virtudes extraordinarias. En algúns lugares, eu lembro, por exemplo, veciños de Xermade que me decían que despois deixaban unha ofrenda de flores ás augas, ou as entidades que vivían nas augas, e a mañana que se fan os ritos de emborquillarse, porque o orballo desta noite ten propiedades tamén sandatorias, entón a xente corría espido por los campos, hai que ter cuidado que se un campo de millo Julia ahora dun ritual corta, que era abrir, deixar algo aberto para que ese orballo da noite de San Xoán entrara nas casas. Sacaban a roupa que durante todo o inverno estivera tamén a ese orballo, botarse a rolos pola terra, ou facer os ritos oraculares, os ritos adiviñatorios, aparte de agora que vexo por aí unhas peneiras do fenómeno extraordinario de ver danzar o sol, que aparece na mañanciña de San Xoán. Moita maxia, non? Hai sobre todo moita lume e moita maxia ao redor do San Xoán. Sí, é unha das noites máis importantes, máis cargadas de simbolismo, xunto con defuntos e co ciclo de Nadal, e por suposto co ciclo de Entroido, e conserva moitos deses elementos da maxia no concepto antropolóxico de intento de mediar con esas forzas alleas ao humano para conseguir que sexan propiciatorias. Facemos algo coas cinzas da fogueira ou iso deixámoslo aí? A veces se gardan, igual que acontece por exemplo, co cacho co que se fai a auga, ese gárdase porque despois utilízase para curar airadas, pezoñas, queimase e as cinzas utilízanse para soriase. Ás veces as cinzas da fogueira de San Xoán
tamén se gardan, igual que se garda o lume novo, o tizón de Nadal, ou cando queimas o ramo do lume de Pascua, tamén ten propiedades protectoras e curativas. Antes de marchar, Rafael, un número. Sabes claramente, a ti como antropólogo, que algo disto estudiaches, hai quen di que son 3 veces que hai que saltar a fogueira, hai quen di 7, hai quen di 5, hai quen di 9, hai quen di o que lle dá a gana. Impares. Habrá que poñernos de acordo en algo, aparte de que sean impares, digo eu. Bueno, como somos... cada un no seu sitio fai o que lle dá a gana. Depende, somos galegos e, polo tanto, depende. Depende, a mellor resposta que posible. Número impar, sempre. O normal é 3, se faz 9, 3 veces 3 mellor, se faz 5 non pasa nada, e se faz 7, pois tampouco ten ningún problema. Ti canto saltas? Eu salto 3 porque saltar 9 veces por riba do lume é multiplicar por 3 o risco de caer nas brasas, xa caen algunha vez. Pero o número máxico é 9, 3 por 3. 3 está ben, 9 mellor. Anotado queda entón. Efectivamente. Rafael Quintana, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe e axudarnos a aprender un poquinho máis, a ensinarnos algo sobre o San Xoán. Hoxe con Raquel imos a aprender a coller nós mesmos esas ervas de San Xoán, se ainda non as mercaron, non se preocupe, Raquel estivo por Pontevedra